Ademais de coñecer in situ os distintos polígonos, a xerente da SEA está moi interesada nos proxectos empresariais que se executan en cada parcela. Por esta razón, Beatriz Sestallo desprazouse ata o Parque Empresarial de Té, en Rianxo, onde se está a desenvolver a construción dunha nave de 500 metros cadrados da empresa Renovat Galicia, dedicada á maquinaria agrícola e industrial. Un taller de carretillas elevadoras e de maquinaria agrícola e industrial. O emprazamento vai ser aquí. Vamos a empezar con unha nave de 500 metros, bueno, 200 metros de recambios, e o resto vai ser taller, e máis oficinas, nunha planta de arriba, 100 metros de oficinas. As obras estarán rematadas tras o verán, polo que a empresa agarda iniciar a actividade en Rianxo durante o mes de outubro. A nova nave permitirá ademais a creación de emprego, posto que o cadro de persoal aumentará de 8 a 11 traballadores. A implantación de Renovat suporá un valor engadido para o polígono rianxeiro, abrindo a posibilidade de crear novas sinerxias entre empresas. Creemos moito neste polígono, queremos apostar por varios polígonos, pero este creemos que ten unha potencialidade esencial e que se poden generar moitas sinerxias entre empresas que están nesta zona. Estamos convencidas, entón, o que queremos é tamén coñecer ora máis polo miúdo algunhas demandas para incluso implantar melloras en cada un dos polígonos e seguir crecendo. O prezo da adquisición da parcela foi de 175.000 euros máis IBE.